Bastante descontenta porque no me noté cómoda en todo fin de semana, no conseguí encontrarme cómoda y dou más sensación de que ahora en esta foi na que mellor, o sea, máis cómoda vin, máis disfrutei, sí. Bueno, é un proceso habitual este de vir de menos a máis, non? Sí, pero bueno, non debería ser, si o temos claro e tal, deberíamos manternos nos tempos, máis ou menos, ou baixar un pouquiño, pero é que empeorei bastante os tempos con respecto ao ano pasado, entón algo falla. Que foi o complicado? Onde crees que estivo a cuestión? Non é unha curva, fun eu, simplemente non estaba para correr, non me encontraba cómoda. Bueno, a psicoloxía a veces tamén obriga, non? Bueno, hai cousas. Gracias, María, seguimos falando seguramente no Parque Pechado xa de cerimonia, este Parque Pechado final, e gracias por ofrecernos outro fin de semana de carreiras. Gracias a vos sempre polo traballo que facedes e por contar con todos. Un saludo, gracias. Gracias, María, que...